Nova derrota do Goberno. O Congreso rexeita o decreto que prorrogaba o prezo dos alugueiros. Junts cumpriu as ameazas. Retiroulle o apoio a Pedro Sánchez e votou en contra. Outro socio de investidura, PNV, optou pola abstención. O decreto do alugueiro que decae deixa en evidencia a fractura e debilidade no goberno de coalición. Arrancan as obras do novo Instituto de Vigo que vai estar situado no barrio de Navia. Vai ser referencia en toda España pola súa construción, seguindo as tendencias da arquitectura pedagóxica. Alfonso Rueda destaca que é un proxecto educativo máis ambicioso da historia da cidade. Todo o sur de Galicia está en aviso por treboadas, unha alerta que se estende ata as 10 desta noite. No caso do litoral da provincia de Pontevedra, o aviso é laranxa por precipitacións acumuladas nunha soa hora. Meteo Galicia rexistrou hoxe máis de 1000 radios. O único entroido tradicional de Galicia en que os personaxes principais non levan máscara está de parabéns. O de Cobres, o entroido de Cobres en Vilaboa, acaba de ser declarado Festa de Interese Turístico Nacional. Un recoñecemento á súa antigüidade, a orixinalidade dos seus traxes e a recuperación das súas danzas. Boas noites, comezamos. O Congreso dos Deputados tombou esta tarde o decreto do Goberno que prorrogaba o prezo dos alugueiros durante 2 anos. Votaron en contra o Partido Popular, Vox e Junts e tampouco tivo o apoio do PNV que se abstivo. O debate evidenciou diferenzas dentro do Goberno de coalición e do bloque de investidura. Sumar e a maioría dos partidos de esquerda reprocháronlle ao PSOE falta de implicación. Nun hemiciclo case baleiros, en a presenza da ministra de Vivenda, foi un ministro de Sumar o que defendeu o decreto. No tienen un argumento real para votar en contra de proteger a 3 millones de personas en este país. No hay un argumento. Lo van a hacer por tacticismo. Tal e como anunciaran, Partido Popular, Vox e Junts votaron en contra. Lo que hoy traen aquí no es política de vivienda. Es improvisación, propaganda y supervivencia política. Més enllà d'aquests errors jurídics greus, hi ha un biaix ideològic persistent, una al·lèrgia sistemàtica als propietaris, a tots. O PNV tamén renunciou a apoiar un decreto que din non é máis que un parche, con crítica incluída ao Goberno. El Gobierno está recurriendo a los decretos leyes, a nuestro entender, de forma abusiva. Tamén houbo reproches ao Partido Socialista dentro das filas de esquerda. No hemos visto al Partido Socialista lo suficientemente implicado en la negociación de esta reforma. Que va a perder esta votación por no haber hecho nada, absolutamente nada, para que saliera adelante. Díganme si no pueden traer este Real Decreto bajando los alquileres por ley un 40% mes a mes hasta que acabe la legislatura. Si mañana sube el precio del alquiler, será por ellos. Yo creo que no tenemos que errar el tiro. A derrogación do decreto aprobado polo Consello de Ministros abre un escenario de incerteza para os inquilinos que xa solicitaran a prórroga mentras estivo en vigor, unha cuestión que agora terán que resolver os tribunais. Nas últimas horas producíase outro choque entre socios de investidura. O PNV decidiu suspender unha reunión mañá na Moncloa despois de que os socialistas vascos publicasen este chío que ven nas redes sociais. Nel falan dos avances no Estatuto Vasco e acompáñano dunha foto feita con intelixencia artificial do líder do PNV, Aitor Esteban, lanzándose a unha piscina. O PNV tacha a publicación de indecente. Estamos agora no Senado. Alí as medidas para evitar actos de exaltación do terrorismo de ETA en calquera tipo de eventos enfrontou os principais grupos no Pleno. A moción presentada polo Grupo Mixto foi apoiada polo Partido Popular e criticada polo PSOE, que a cualificou de partidista. Que no aceptamos el marco interesado que quieren crear ustedes. No solamente buscan proteger a las víctimas ni mejorar la convivencia. Solamente hay que leer el pleno del orden del día de esta Cámara Territorial. Nos hablan de ETA 14 años después de su desaparición. Utilizan el pasado para la confrontación política actual. El cobarde Sánchez, porque no le puedo llamar de otra forma, teme debatirlas y teme debatirlas en el Congreso porque sabe que si se aprueban, estos favores que ha hecho Bildu podrían perder esos apoyos. Y digo favores, excarcelaciones, indultos, 374 actos impunes en el 2005, subvenciones públicas.
As imaxes do tren Irio accidentado en Adamuz reforzan a hipótese de que a causa do descarrilamento foi a rotura dun carril. Tras analizar as cámaras do propio tren, un novo informe provisional conclúe que a orixe estivo nun fallo na infraestrutura. Son imaxes do interior dos trens pouco despois do accidente, unha traxedia que a CIAF conclúe que foi causada pola rotura da vía, da que Óscar Puente dixo horas despois da traxedia. Es una vía completamente renovada. Unha explicación que daquela xa cuestionaban dende a CIAF. Creíamos que se había hecho una remodelación, una renovación integral de la línea Madrid-Sevilla después de 30 años de funcionamiento y no ha sido así. No Senado, Barrón advertía que a rotura de carris é algo moi habitual en España, unhas 2 por semana. Como reventar una rueda en la carretera, que puede que no sea nada o puede que nos matemos. O informe, que xa o ten a xuíza de Montoro, descarta que os trens implicados sufriran algunha anomalía. Creo que es un accidente fortuito con una carga enorme de mala suerte. Modifícase a hora do accidente, foi ás 19:43 e 33 segundos cando o coche 6 do tren Irio circulaba no punto de rotura da vía a unha velocidade de 207 km/h. A CIAF explica que son conclusións provisionais á espera do informe definitivo. En a comisión do Congreso que investiga este accidente, o presidente de Renfe marcou distancias con calquera responsabilidade. Álvaro Fernández Heredia lembrou que o tren Albia foi o que recibiu o impacto do Irio descarrilado e insistiu en que Renfe é unha vítima máis deste sinistro. Permíteme matizar que realizo mi comparecencia en esta comisión en nombre de Renfe, desde una posición de perjudicada, en tanto que se han producido 2 fatales accidentes que han afectado a nuestros viajeros y viajeras y a nuestro personal. 2 accidentes de los que Renfe no ha sido responsable, sino una víctima más. Fai xusto un ano, seguro que o recordan, estábamos sen luz. Toda España quedou paralizada por un apagamento histórico, sen precedentes. O certo é que despois de todo este tempo non hai un responsable claro. Rede Eléctrica sinala as compañías privadas, pero as empresas din que o culpable foi o operador público. Un ano despois, o Goberno defende a xestión que fixo desta crise e asegura que respondeu con rapidez á caída total do sistema. El Gobierno identificó las causas del incidente en un tiempo récord, también de una manera rápida adoptó las medidas necesarias para que no vuelva a producirse una crisis eléctrica, como por ejemplo intensificar la supervisión, el control y también adoptar medidas de resiliencia del sistema. O líder do PP, Núñez Feijóo, lamenta que non se asumisen responsabilidades e aproveita para pedir que se alongue a vida útil de todas as centrais nucleares. La democracia en nuestro país con el Partido Socialista es una democracia que está en apagón. Y es que puede pasar cualquier cosa y aquí nadie asume ninguna responsabilidad. El apagón democrático que sufrimos en España es similar al apagón eléctrico. Co recordo dese apagamento xeral aínda moi presente, en un contexto enerxético moi frágil polo conflito en Irán, a Unión Europea aposta cada vez máis, dunha forma máis decidida, pola enerxía nuclear. Bruxelas, María Calvo. Si, a presidenta da Comisión insiste, Europa segue sendo vulnerable pola súa dependencia das enerxías fósiles. A crise en Oriente Próximo disparou a factura das importacións de gas e petróleo, por iso Ursula von der Leyen volve mirar cara a nuclear. Asegura que é unha fonte estable, barata e limpa, clave para garantir a seguridade enerxética en Europa. Unha postura que contrasta coa de Pedro Sánchez, que segue adiante co calendario para pechar as centrais nucleares en España. Mentres, a estrategia europea pasa por impulsar os pequenos reactores modulares, como xa fan os Estados Unidos, a China ou o Reino Unido. O paro repunta con forza neste inicio de ano. Ata marzo hai 230.000 persoas máis sen emprego, o peor primeiro trimestre dende 2013. A taxa de desemprego achégase xa ao 11%, con máis de 2.700.000 parados. E non só sobe o paro, tamén cae o emprego. Destruíronse 170.000 postos de traballo, deixando o total de ocupados en algo máis de 22.200.000 persoas. En Galicia, o paro tamén sobe, con 9.000 persoas máis sen emprego neste inicio de ano. A taxa sitúase no 8,9%, a quinta máis baixa de España e 2 puntos por debaixo da media estatal. En total hai case 116.000 parados. En paralelo tamén cae a ocupación, destruíronse 8.800 empregos no último trimestre. Galicia queda con algo máis de 1.178.000 persoas ocupadas.
Seguimos falando do eido laboral. O Goberno dá luz verde á nova lei de prevención de riscos laborais. É a primeira en 30 anos e introduce no seu desenvolvemento a figura do axente territorial que visitará os centros de traballo para propoñer medidas que eviten accidentes. O sindicato CESIF di que a reforma vai fracasar pola falta de recursos e de investimento. Desde a patronal critican o Executivo por gobernar a golpe de decreto e de costas á mesa de diálogo social. Es como una especie de cierre de los grandes cambios normativos que tenemos hoy en nuestro país, y con esta reforma, desde luego, sí, España hoy que es el Día Internacional de la Prevención y la Salud en el Trabajo, se encuentra una vez más a la vanguardia. Do exterior, unha imaxe. Donald Trump e o rei Carlos III do Reino Unido escenificaron hoxe a relación especial que une os seus países. A cerimonia de benvida na Casa Branca converteuse na foto de reencontro dun vínculo que atravesou momentos complicados por mor da intervención en Irán. Estamos en Washington. Rosa Conde. Tras os himnos e honras militares, Trump recibiu ao rei Carlos III e a raíña Camila na Casa Branca, destacando a relación especial entre Estados Unidos e o Reino Unido. Subliñou a coincidencia simbólica co 250 aniversario da independencia e reivindicou os lazos históricos entre ambos países. Lembrou a Isabel II e bromeou sobre a admiración da súa nai pola familia real. Tras o discurso, ambas parellas presenciaron un desfile e un sobrevoo militar desde o balcón. O encontro concluiu con eloxios mutuos e unha despedida moi cordial fronte ao despacho oval. De volta na casa, Vigo vai contar cun novo instituto que estará no barrio de Navia. A Xunta destaca que será referente en toda España pola súa construción, seguindo as tendencias da arquitectura pedagóxica, aquela que entende os espazos tamén como elementos educativos. Levará o nome de Domingo Villar e terá capacidade para 700 alumnos. Comezará a funcionar no curso 28-29. O Goberno galego inviste nel case 18 millóns de euros. Alfonso Rueda destaca a aposta da Xunta por Vigo. O gran esforzo inversor en materia de vivenda pública en Vigo e probablemente o maior de Galicia se está concentrando aquí, onde estamos, e polo tanto, cando faz vivendas para que vivan persoas, tamén tens que facer edificios para darlle servicio a todas esas persoas. A Deputación de Lugo aprobou cos votos do PSDG e do BNG unha iniciativa para rexeitar a moción de censura impulsada polo PP no Concello da capital lucense. O texto di que a moción constitúe un instrumento legal e lexítimo, pero pide a súa retirada ao considerar que se sustenta no transfugismo. Dende o PP defenden que a moción está avalada polo descontento, a falta de xestión e a incomunicación entre os membros do Goberno municipal. O PSDG enfróntase a un novo caso de acoso. Afecta ao alcalde de Tui, denunciado por acoso laboral e sexual por unha funcionaria do Concello. O partido asegura que non ten coñecemento de ningunha denuncia previa nas canles internas da formación. A investigación xudicial dentro do consistorio iniciouse pola denuncia dunha funcionaria que alegou acoso laboral e sexual, primeiro contra un edil e logo contra o propio alcalde. No partido respectan a acción xudicial e aclaran que non tiñan coñecemento deses feitos. Se hai algunha denuncia no canal interno do partido, nós non temos coñecemento, polo tanto que sepamos nós non hai ningunha denuncia no canal interno, o que hai é esa denuncia que está no xulgado. Desde as filas populares mostran a súa sorpresa ante a falta de medidas da dirección do PSDG. Serán outros os que teñan que explicar como nun momento exixían a adopción de medidas inmediatas e agora parece ser que non teñen nada que decir porque non coñecen e non lle consta. Mentres o Grupo Municipal do Partido Popular se lle pediu ao alcalde que compareza para dar explicacións ante esa denuncia. Máis asuntos deste martes. Condenados a 9 meses de prisión os dous mozos que agrediron a Joel Quispe antes do crime que acabou ca súa vida no 2023. Estamos na Coruña, Patricia Vilar. Sí, os dous compareceron hoxe nos xulgados acusados dun delito de lesións por agredir a Joel Quispe momentos antes da coitelada que lle custou a vida o 24 de decembro de 2023, pero o xuízo non chegou a producirse porque chegaron a un acordo coa Fiscalía, un acordo de conformidade polo que aceptaron unha pena de 9 meses de prisión e a indemnización de 1.500 euros cada unha familia da víctima. Isto na práctica o que implica é que non entrarán no
cárcere, unha noticia que a familia de Joel Quispe definiu como un duro golpe, xa se opuxeran a que foran procesados por lesións e non por homicidio, xa que consideran que a malleira e tamén a coitelada que lle custou a vida forman parte do mesmo ataque. O xuízo polo homicidio comezará o 1 de xullo no banco dos acusados, sentará o autor confeso da coitelada que se enfronta a peticións de pena de 14 a 25 anos e tamén 2 amigos considerados cooperadores necesarios. Lo han asesinado a mi hijo y yo lo que siempre desde el primer momento pedí justicia por mi hijo, justicia. No fue 3, fueron más siempre y voy a ir por esa línea. Justicia por mi hijo, que no quede, y voy a recurrir hasta el último. Voy a luchar, no quede impune su muerte de mi hijo, no. En o País Vasco investigase a morte dun home por un disparo. Foi un veciño o que descobreu esta mañá o cadáver xunto unha chabola na localidade de Irún. O corpo foi trasladado ao Instituto de Medicina Legal para tentar identificalo. A Axencia Española de Meteoroloxía extende ata as 10 da noite o aviso amarelo por treboadas en toda a metade sur de Galicia. Ademais, nas Rías Baixas, a EMET eleva a laranxa o risco por chuvias que poden chegar aos 30 litros por metro cadrado en só unha hora. Desde onte caeron case 1000 raios na comunidade. Os episodios treboentos volverán a partir de mañá a mediodía. Estamos na Caniza, nun dos puntos onde as treboadas deixaron precipitacións puntualmente intensas. Andrea Otero. Sí, efectivamente, como ven, días xa esta tarde comezamos a notar esas treboadas na metade sur da nosa comunidade. Segundo foi avanzando a xornada, foron desprozándose de cara ao norte. Por iso que Meteogalicia pide extremar as precaucións, sobre todo nas estradas, debido a esas intensas precipitacións e incluso tamén sarabiadas que poden caer en algúns puntos da nosa comunidade. Como ben comentabas, tamén ese radar de Meteogalicia no que vai de xornada xa detectou un milleiro de raios nas 4 provincias e ollo, porque tamén mañá a EMET vai manter activo ese aviso amarelo nas provincias de Ourense, Lugo e Ourense por treboadas. Grazas, Andrea. O Camiño Portugués da Costa está de aniversario. Hai só unha década entraba na listaxe oficial da Ruta Xacobeas e hoxe é o que máis medra en peregrinos. O obxectivo agora é seguir atraendo camiñantes. No 2016, cando se oficializou, o Camiño da Costa rexistrou 2.600 peregrinos. O ano pasado foron 90.000, 80% estranxeiros. Como ahora o número 1 deste camiño é os americanos, norteamericanos, algo impensable. O segundo, no que va de ano, creo que só é China. Día para celebrar os logros da última década. É un eixo cultural, é un eixo económico. Eu creo que o camiño é o motor que temos para unir ese Portugal con Galicia. E para marcar as asignaturas pendentes como transbordador para cruzar de Camiña a Guarda. Dignificar y resolver esta situación del cruce de Camiña hacia España, que realmente es un dolor de cabeza. Alfonso Rueda pide a colaboración dos gobernos para resolver esta cuestión e de Vigo para mellorar a sinalización na cidade. O presidente defende que esta ruta aínda pode seguir medrando sen obsesionarse coas cifras. A progresión agora mesmo é espectacular, se sabemos facela con sentidiño. E conseguimos que veña cada vez máis xente de máis países, que veña durante todo o ano, que veña a disfrutar e que encontre todo tipo de ofertas, porque hai moitas demandas diferentes. Se queren polvo, igual xa van tarde. O 1 de maio comeza a veda e nas prazas os últimos exemplares están moi demandados. Este período establecese para protexer as femias reproductoras que están agora ca posta dos ovos. Acaba de chamarme unha clienta que lle levo o pedido despois tal, que quere 3 pulpos. Acabamos de acabar o pulpo todo hoxe. Mira que rápido. É tan cediño, Pois mira, non son nin as 12, as 11 da mañá. Estes días o polvo galego voa das bancadas das peixerías. Yo la semana pasada vendí 40 kilos por día y hoy a ver si vendo los 40 kilos que tengo hoy. Son os últimos antes do paro biolóxico que este ano quedou establecido entre o 1 de maio e o 1 de xullo. Nestes 2 meses, o único xeito de mercar polvo fresco será de outras procedencias e non é o mesmo. Eso nin color, non é o mismo, vamos, pero non sei que pulpo comen por aí. Así que toca abastecerse. Sí, muchos compran 2, 3, 4 o más
para tener para todo el verano. En julio vamos a ter polvo, pero ¿qué pasa? Que ese polvo a primeiras semanas está flojito, porque acaba de desovar e non está tan sabroso como agora. Entón a xente xa di, xa congelo para estes 3 meses que veñen, aínda que só teñamos 2 meses de paro biológico. Teño como 4 ou 5 no arcón, máis 4 que levo agora, para 2 meses eu creo que xa estou servido. A Xunta prorroga durante todo o mes de maio as medidas preventivas pola dermatose nodular entre a cabaña bovina. A principal consecuencia que nas feiras só poderá venderse gando procedente de explotacións galegas. Os animais que veñan de fora da comunidade directamente ás granxas galegas deberán someterse a un período de vixilancia veterinaria de 28 días. Podería parecelo, pero non é o mesmo ca un móvil de segunda man. Falamos dos terminais reacondicionados, aqueles que son sometidos a un proceso de revisión e reparación dos fallos detectados antes de volver ao mercado. Saímos á rúa e preguntamos que é un teléfono móvil reacondicionado. Ainda que teño un adolescente na casa que seguramente dirá papá, como non sabes eso, pero estou en fora de xogo, de verdade. Que tes que cambiarlle pezas ou que lle cambiaron pezas, non? Es como un móvil de segunda mano, pero revisado por un profesional. O sea, que tú lo revises, lo compruebes, el amperaje de los consumos. Prefiero invertir en uno nuevo, pero me parece una buena opción. Y más ahora es los móviles reacondicionados y todo eso. Creo que está como más organizado. Nelson supervisa e vendes deste tipo de terminais. Faino baixo pedido, di que non todos os reacondicionados son iguais. Na gama máis alta están os móviles de tecnoloxía avanzada con apenas uso. Hay muchos clientes que están constantemente en eso y hay muchas empresas que están constantemente en eso. Y de ahí nace o surge lo que es el grado A, que es un móvil en perfecto estado y el cual cumple con una garantía de 1 año o incluso 1 año y 6 meses. Canto máis básico, menos tempo de garantía. En canto ao prezo, un reacondicionado pode ser un 40% máis barato que o terminal novo. Vos convidar agora a dar un paseo pola súa infancia grazas á colección de xoguetes antigos que alberga o Pazo de Liñares, en Lalín. Só teñen que deixar voar a súa imaginación para adentrarse neste mundo de fantasía a través de verdadeiras xoias de coleccionista. Unha regresión á nosa infancia a través da nostalxia. Isto é o que consegue o Pazo de Liñares en Lalín grazas a unha exposición de xoguetes antigos cedidos polo coleccionista Antonio Chaves. Unha mostra fantástica coa que podemos deixar voar a nosa imaginación a través de 4 salas. O primeiro está dedicado ao mundo do cine, temos unha colección fantástica de lanternas, de cámaras e de outros obxetos. Tamén hai unhas vitrinas dedicadas ao mundo do circo e outro espazo dedicado ás marionetas. E despois hai unha sala de maior tamaño que é onde están focalizados os transportes e os animais. E para rematar hai unha sala dedicada ao mundo das bonecas e ao mundo da escola. Nesa última sala hai tamén un escaparate duns 5 metros de longitude no que vemos expostos de forma ecléctica todo tipo de xoguetes. Unhas 1000 pezas que repasan a historia do entretemento e que só supoñen o 10% da colección que posúe Chaves, un persoeiro moi vencellado á cultura, escritor e tamén artista. Parte da exposición de xoguetes complementase no primeiro andar cunha exposición que próximamente será declarada a colección museográfica da Marioneta de Galicia. Un santuario dedicado aos xogos tradicionais e á fantasía, sexa vostede un neno ou un adulto, porque a emoción non entende de idades. No Concello Pontevedrés de Vilaboa están de parabéns porque o Entroido de Cobres acaba de ser declarado Festa de Interese Turístico Nacional. Cobres ve así recoñecida a antigüidade da festa, a orixinalidade dos traxes de damas e galáns e a recuperación das danzas propias. Esa mestura de tradición, de cultura, de artesanía e de expresión popular valeulle este recoñecemento. É o único entroido tradicional galego en que os personaxes non levan máscara. É curioso. Feliz noite. Ata mañá.